Escollín libros de todas as idades, libros de adultos e libros para todos, porque eu sempre entendín a literatura infantil e xuvenil como libros para todas as idades, que é ben certo que se poden entender desde os 9, desde os 10, desde os 12, vale, pero de aí para adiante son libros para todos. Igual que acontece no cine, que ninguén ten que explicar vou ver unha película para todos os públicos, pois isto é o mesmo, é literatura para que gocen os maiores, os pequenos, os medianos e mellor aínda se o fan xuntos. O meu último libro publicado é este, chamase Cuoca Moca, vai dunha especie que é real de canguros que viven en Australia, que teñen unha característica que sempre sorrín, teñen un sorriso na boca que non poden quitar de ninguna maneira. Pero esta cuoca, sendo como é un canguro que sempre sorrí, é realmente rabuda. É un libro que fala da xente que se mete con outros e que para eles se parece moi gracioso, pero os demais non viven así. Pero tamén é un libro que fala de como todo o mundo pensa que o seu é certo, como todo o mundo pensa que ti tes a razón, nós e os demais. E iso fai que se non nos achegamos a outras culturas ou outras maneiras de vivir, pensemos que a nosa é mellor, que a nosa é a única, e por iso hai que abrir os ollos ao mundo e ver como pensan e como son os demais para entendelos. Ele é un cachiño, di así. Os cuocas asemellábanse moito aos canguros, pero tiñan tres diferencias importantes. Primeiro, que eran moito máis pequenos. Segundo, que en vez de habelos por todas partes a milleiros, estaban en perigo de extinción. E aínda había unha diferencia máis, a terceira, que os cuocas sorrían. Sorrían sempre, todo o tempo. Tiñan un sorriso na cara que era o seu xesto, non había que facerlle, sorrían. Podían apertar, xuntar, levantar, baixar, virar, torcer, estirar a cara, todo o que quixesen, pero o sorriso non marchaba. Os cuocas sorrían. Expertos ou dormidos, de día e de noite, apesarados ou contentos, sorrían. Así que pasaba a Cuoca Moca tamén. Cando estaba triste, sorría. Cando choraba, sorría. Cando se enfadaba, sorría. Cando facía maldades, que era habitualmente, sorría. E cando sorría, pois tamén sorría. Resumindo, sorría a todas horas. E non vai a despensar que é doado sorrir sempre, todo o contrario. Sobre todo, cando se ten tan mal carácter como Cuoca Moca, que dito sexa de paso, era un animal realmente insoportable. E aí queda Cuoca Moca. Este libro, publicado en Xerais de 9 anos en diante, así que de 9 a 99 tranquilamente. E imos seguir por outro libro que é para... ten o solo un poquinho máis alto, pois ao mellor dende a adolescencia, pero tampouco ten teito. É o meu bestseller, é o meu libro máis vendido, chamase Os nenos da varíola, escribino no 2017 antes da COVID, fala da primeira vacina que existiu, que foi a vacina da varíola, que levaron 22 nenos no seu corpo, un dato histórico, un feito histórico, pois ata América. E bueno, pois cando chegou a pandemia, a verdade é que, non sei se foi só iso, pero o libro volveu remozar, e volveron chamar de todas partes, e viviu unha vida nova. Está, pois, como en 10ª edición en galego, xa non sei en cal, si en 7ª en castelán, terceira en catalán, e dende logo poñer un grao de cordura en todo o que pasou en esa esperanza que tiñamos nas vacinas, pois creo que está ben. E fixadevos que hai 200 anos xa había antivacinas tamén. Vou ler un cachiño, di así. Na segunda porta abriulle outra muller. Explicou o motivo da súa visita. E a porteira, sen mediar palabra, fíxolle aceno de que a seguise ata deixala nun dos corredores do edificio. Alí, tamén cun xesto, acompañado dun son gutural, de novo sen articular palabra, deulle a entender que agardase sentada nun banco en que xa había outra muller. De pé, a uns metros, estaba o marido desta. Ambas as dúas vestían roupas humildes, pero a outra, ademais, envolvíase nunha especie de mantiña de lá. É muda, por iso non lle falou, non ten lingua, explicoulle a que esperaba. E Candela mirou marchar polo final do corredor a deslinguada. Ven para ofrecelo leite. A muller falou de novo. Veño. Ten o fillo morto. Candela persignouse repetidamente. 3 veces polo menos fixo o sinal da cruz espantada. Non, a miña filla está viva. Está viviña xa. Naceu hai 13 días.
Veño ofrecelo leite porque hai dabondo para dous e din que se paga moi ben. Se es leite irás de ter para dous. Eu teño aleitado ata 3 xuntos, pero se os peitos non dan, terás que elixir a cal llo das. A muller achegouse baixando a voz, como confesando un segredo. Ten coidado de darlles a estes expósitos leite de vaca ahogado, ou de cabra, ou de seguir cobrando con heno morto. Os alguacís van facer visitas cando menos o esperas, como te collas nunha desas, valo pasar mal. Candela sentiuse ofendida co comentario e arrastrou o cúcar á esquina do banco, afastándose da súa interlocutora nun xesto de incomodidade. Eu non fago esas cousas, sálveme Deus, hai leite pros dous. Oxalá, eu só cho advirto para que o saibas, completou a información, levantando unha cella. Aí rematou a conversa entre ambas. A porta xa non tardou moito en abrirse. Cando iron xirar o manubrio, puxéronse en pé. De dentro saiu a reitora do orfanato. Aínda que o hospicio xestionaba a Congregación das Dores, non era monxa, era unha segrar. Sorprendentemente nova para o cargo, a pesar de que o seu rostro serio enganaba e facía maior. Vestía de escuro cun pulcro mandil branco, unha muller seca, pel e osos. Pel, osos e vile, porque era ben sabido do seu humor de cans cando se enfadaba. Unha reitora debía ter vile para mandar. Só estades vos, vaya que pouca xente esta semana. As dúas vides para criar? Non, señora, a muller faladora deu un paso adiante e desenvolveuse da manta amosando un bebé morto que levaba o revolto da roupa. Candela asustouse de inesperada visión do cadáver. O corazón saltoulle forte no peito ata a boca da gorxa. Eu veño de volver un expósito. Pois así era a vida nos orfanatos, hai 200 anos, en 1803, e aquí é onde acontece esta historia. E xa para rematar, non sei canto tempo me queda, pero non moito xa, vou vos ler un libro de adultos, As horas roubadas. Estou a piques de publicar outro, había, só teño este de adultos como tal. É un libro que se titula As horas roubadas, deume tamén moitísimas alegrías. E o capítulo 4 comeza así. Que Rosa non era feliz na súa casa era evidente. Quería con loucura os seus 3 fillos e por eles deixara de traballar, pero a vida con Damián non era boa de levar. Casaran realmente namorados, tan namorados que ela non vía máis que polos seus ollos. Todo o que el lle pedía, suxería ou ordenaba, ela facíao. Rosa vivía para compracelo de tanto amor que sentía, e cando o amor se foi debilitando, facer o que el quería xa era un costume e unha obrigación. Rosa non existía de seu, existía para os demais, recibindo moi pouco a cambio, porque incluso para os fillos aquela entrega formaba parte xa da normalidade do que tiña que ser. Damián non sempre tivera o carácter tan agre, aínda que tampouco se pode negar que ben se apuntaba a maneiras. Cando eran mozos, el amosaba os seus celos como un sinar de amor. Se algún outro home miraba a Rosa xa non había unha lea montada, pero non co mirón, senón con ela. El sempre atopaba unha razón pola que os homes a miraban, que podía ser a saia demasiado entubada, os tacóns de agulla, o lápis vermello de beizos ou os peitos demasiado marcados na blusa axustada. E así Rosa foi comprando saias marretas, baixando alto dos tacóns, evitando o vermellón dos beizos e usando blusas máis frouxas, pero sempre había unha nova razón e unha nova culpa pola que Rosa a miraban os homes pola rúa. E así, este pedaciño de As horas roubadas.